E a sorte pasou de novo polo Barbanza. Desta volta caeu en Rianxo, onde o cupón da 11 deixou 280.000 euros. O vendedor Luis Miguel Romeu repartiu na rúa de abaixo os cupóns premiados con 35.000 euros cada un. A sorte volveu sorrir a Rianxo. O vendedor Luis Miguel Romero Vázquez repartiu 280.000 euros entre os seus clientes. En total, 8 cupóns premiados con 35.000 euros cada un, vendidos a clientes habituais e, sobre todo, o máis importante, moi repartidos. Así nolo contou Luis Miguel Romero, que adoita vender os produtos do xogo da 11 na rúa de abaixo de Rianxo. O premio foron 8 cupóns, 35.000 euros por cupón, que son 280.000 euros. Para min é unha alegría moi grande darlle esa cantidad de diñeiro aos veciños aquí do pueblo. É o primeiro premio que dou, esperemos que dea moitos máis. Todos non, pero a maioría foron a veciños aquí do pueblo, e moi contento de entregar o premio. Luis Miguel convertiuse en vendedor da 11 fai ano e medio tras ter traballado durante moito tempo nun matadoiro, onde sufriu un accidente nun brazo que o deixou cunha discapacidade física. Hoxe non podía estar máis feliz ao repartir a sorte entre os seus clientes. Pois pon moita alegría porque nunca din un premio así, levo pouco tempo aquí na 11, pois moi contento. O cupón diario da 11 ofrece por 1,5 € 55 premios de 35.000 euros ás 5 cifras. Ademais, o cliente ten a oportunidade por 0,5 euros máis de xogar tamén a serie e gañar a paga de 3.000 euros ao mes durante 25 anos, que se añadirá ao premio de 35.000 euros. Terán premio de 500 euros os números anterior e posterior ao graciado e premio de 200, 20 e 6 euros ás 4, 3 e 2 últimas cifras do cupón premiado, así como reintegros de 1,5 € á última primeira cifra. O sorteo do cupón de onte deixou 630.000 euros en premios no barrio de Elviña na Coruña en Rianxo. O vendedor Antonio Pérez Armental repartiu na Avenida de Oleiros da Coruña 350.000 euros. En total, 18 cupóns premiados con 35.000 euros cada un.